Me vai a vida, me vai o amor e me vai de todo. Moi bons días, familia. Viches como canturexo, pero viche lo careto. Ai, Dios mío, querido, como me vai a cabeza de mal, a min. Estou toleando por qué? Porque estou a pensar na receita que traio hoxe, que trae 3 elaboracións, cada unha do seu pai e da súa nai, pero espectaculares cando as xuntamos. Vide pa aquí, ó. Que tal? Como che vai todo? Como vai a vida? Hoxe vouche dar un agasallo espectacular. Por qué? Porque imos facer unha elaboración que vai ser un acompañamento para queixos, para tostas, calquera historia, un chutney. En este caso, vou acompañar con unha pataquiña que imos facer dunha forma rara, vale? E un bocacho de picaña, sí, de contra, de tapiña, que lle chamamos nós, vale? Un corte brasileño que mete medo se o facemos ben. Así que, presentamos ingredientes e empezamos a cociñar. Por aquí, a nosa picaña. Mirade que cousa chula. Vale, espectacular. Agora falaremos dela. Veña, temos por aquí unha cebola, temos unha rama de canela, temos unhas pataquiñas, uns chiles frescos, allos, temos algo de xenxibre, temos manteiga, temos por aquí tamén algo de cravo, 2 mazás, neste caso verdes, ácidas, temos unha papaya, temos aquí tamén orellóns e un pouquichiño de vinagre, azucre. Empezamos a cociñar. Papaya. Que es un minion. Papaya, Eso bons dicen os días. Minions, ¿no? Como? Os que, os? Os minions. Os Minions. Papaya, non dices? Non sei. Mira, pois non me dou conta, non din papaya. No, claro, non tes fillos, claro. Non, teño fillos, pero vin os Minions. E din papaya. Din outra cosa. Sí, Papaya. papaya. Algo así, Sí, algo sí. así. Papaya logo. Que tal, Lidia? Como estás? Ben, hoxe ben. Ben. Hoxe ben. Claro. Outros días Outros días menos ben, máis ben. Se sempre dis que estás ben. Non sei mentir. Ainda non hai un día que dixeras estou mal. Non me acordo, Non estive mal tampouco. No, ben, perfecto. Pois hoxe imos facer, a ver que che parece a receita. Imos facer con aquela papaya que xa me vas traer para aquí. Así, para aquí, porque mira, é cousa chula, Está fermosa de todo. E ademais, é unha das froitas que a min me encanta, pero xa cociño. Vale? Vou facer un chutney. Sí, acordache que che dixen da mazá que se estou un pouco tal. Pois é unha tal, a min esta, igual que a mazá me fai como medio hinchar e a veces non me presta ben se estou en xaxún, vale? Se non, esta dame porque que se vaya todo para baixo, Hai que revisarte os Hai baixos, que revisarte, pero non só aquí, hai que revisarme de todas partes. Bueno, vamos a empezarnos con eso. Que che parece a papaya? Gusta, a ti? A mí encántame. E sabes que ademais vai moi ben para os bebés. Os bebés? Cando están que falabas outro día do baby led weaning, deste método de alimentación complementaria. Ben. Pois a papaya ten unha textura moi boa para que os bebés de 6 a 12 meses collen moi ben, podes cortar anacos así longos que son fáciles de suxeitar ca man. Entendo. É unha textura moi boa para que se inicie. Vale, pois mira, pois eso non sabía, pero o da textura sí, porque mirade que cousa ben bonita que temos por aquí. Non temos moita costume de comer papaya. Eso che ia dicir, aquí en Galicia non é tampouco moi coñecida. Vale, eu nestas cousas non me quero meter moito, vale? Porque vou dicir isto que non me quero meter moito. A verdade é que non é unha froita que se dé aquí. Vale, tamén podo entender que os que priorizar o kilómetro cero. Os que estamos na casa, que temos pois aquí unha maceira, que temos tal, home, pois é normal que comas máis mazás que tal. Pero bueno, home, de vez en cando, como xa temos esa historia do supermercado no que pois aparecen os mangos, que xa sais nacionais, igual que o tal, pois home, igual non hai papaya nacional, Non sei, pero hai xente que se lle dá de todo, Outro día agasalláronme cunhas chirimoyas da casa daqui, galegas. Boa, chirimoya, moito me gusta. Que é a miña froita preferida das que máis. Sí, a mí, ostras. Unhas chirimoyas así, aquí, galegas. Outra coincidencia que estou a flipar. Xa me extraña, Dúas coincidencias casi seguidas, estou empezando a flipar un pouco. Encántame a chirimoya. Sabes como é a chirimoya?
Moita xente seguramente non. Pois, a min, sabes a que se me parece? Tamén unha das miñas froitas a unha pera. Ten ese punto de pera con Ferencia cando está ben maduriña, que tal, sobre na textura. No sabor non, home, e nas pepiñas menos. Vale. Mira, eu sempre digo que a chirimoya ten tantas bebidas, a natureza fixo así para que a poidas desfrutar con máis calma, porque senón a paparías dun bocado. Bueno, eso tamén razón. É a miña teoría. A ti como che gusta moito, pero de todas formas, vale, se estamos falando de froitas preferidas, a miña, eu son máis básico, macho, a miña é a laranxa. A mí encántame a laranxa na súa temporada. A laranxa, a clementina, non? a mandarín... Enteira, non, de zume nada. Eu, de feito, non son de tomar zumes. Hai cousas que tal, non son de tomar zumes, nin moito refresco gaseado, nin historias. Un día así como de festa, pero igual que hai xente que tal, teño algún colega que, por exemplo, tomaba... Eu tomo 2, 3 Coca-Colas ao día, por exemplo. Digo, hai que dicir marcas, non se pode, pero bueno. Tomo refrescos... Bebidas de cola. Exactamente. Vale, pois sí que é verdad que eso nunca tuve a teima. E de feito, con esta persoa que se chamaba Benito, a ver se non me vai a tal, como non digo os apellidos, non pasa nada, acabou tendo que cambiar media dentadura. E dixo yo odontólogo que era pola refresco de cola. Sí, despois tamén está a calidade da boca de cada quen, non? Bueno, pero hai xente que ten máis facilidade para que lle pase, pero claro, si o fomentamos. máis propenso a, tal cual. Mira, sabes o que me parece a min esta historia que ahora está xente que non coñecía esta froita, está xente dicindo, parece unha cabaza, sabes? Sí. Sobre todo cor, pero de verdade, ten así un sabor, eu se non fora porque non me senta moi ben tal, pero vou na cociñar. E vou na cociñar, agora, atendede ben, facendo un chutney, vale? Sabes o que é o chutney? Vale. É como unha compota con trozos, chamolle eu. Bueno, é parecido a unha compota. A realidade é que... Salgada. A realidade é que é picante. É picante. O que ten que ter si ou si son ou froitas, ou verduras, ou ambas as dúas, neste caso, por exemplo, ambas as dúas, e ten que ter tamén, que é moi importante para min, vale, azucre, un pouquichiño, e vinagre. Vinagre? Por riba de todo, ten que ser sempre vinagre. Por así, ese tal. E de feito, é unha cousa destas elaboracións que moitas veces facemos, é que gaña co tempo. Vale, por lo tanto, eu vou facer unha boa cantidade para despois tamén poder embotar. Porque isto dentro de 3 meses, o ter azucre e ter o vinagre, é un conservante esos dous moi naturais. Por lo tanto, perfectamente, vale, vainos a durar moitísimo. E isto é mítico da India, por exemplo, inda que despois tamén os ingleses fano bastante, seguramente polas colonias que tiveron e compañía, pero hai algo que a min me fascina, que é que ti tes unha carne calquer día, chova tal, e poslle unha pouquiña compota desta, que lle chamas ti compota, pero de chutney, e cambias o prato por completo. Eses toques ácidos, eses toques dese picante, eses toques de azúcar e tal, pois pegan moi ben con moitísimas cousas. Mira o que estou a facer eu agora. O que vou facer, porque ahora quero que vexades unha cousa, mirade como é isto. É unha textura moi peculiar. Vale, mirade isto, exactamente. E o que vamos a facer é quitar estas pepiñas todas, tranquilamente. Sabes que a min dame cousa, sabes o que é a tripofobia? Creo que se chama así, tripofobia. Mi má, eu aprendo contigo que non está escrito. A ver, como? Coas miñas taras aprendese moitísimo. Vale. Teño moitas taras, sei moito. Isto das figuras xeométricas así iguais, como estos... É que dame cousa, a ver, isto. O sea, pero... O caviar, ou as figuras xeométricas así, non sei, vale, en plan redondiñas. Pero todo igual, o sea, min dame cousa, mira por aquí. Parece ser que hai moita xente que ten maior ou menor grau, pero a min resulta moi desagradable mirar para aquí. Pois a min non me parece para nada desagradable. Ou cando están os ovos estes do langostín, sabes que te... Sí, perfectamente. Como me toque un, tiro con el, fago así, o sea... Escoita. Ten moito máis. Aquí hai moito gardar. Ten moito máis problemas do que eu pensaba, Ainda non sabes ti. Dios mío, que dame fobia as cosas tal. Entonces, polo tanto, non tomas caviar. No, bueno, xa non tomaría caviar por outros motivos, pero sí, bueno, non tomo de vez en cando che pon unha tostiña así un día destes que tal, metemos, Ponme un caviar diante e dame noxe. Pero pola forma, o sea, visualmente. Pola forma, vale, sí, entendín. Veña, isto ímolo meter por aquí, xa vou deixar por aquí. Empezamos a cociñar, nós, mirade, rapidamente, aquí, mira, se me vas pelando nas mazás, sí, eres unha maravilla, porque despois te notas. O que estou a facer eu é coller tamén azúcar de varios sitios. É unha cousa importante que vos dicía é que levaba
este chutney, e por favor, preparadeo na casa, dame igual se sexa con mango, solo con mazás ou con uns membrillos que tes na casa, dame igual. Por que vou facer eu o de poñer un pouco, por exemplo, de orellós nesta elaboración? Porque vai quedar moitísimo mellor a hora de non me empregar tanto azúcar. Vamos a buscar azúcares naturais. Valería membrillo, valerían pasas, valerían calquer tal, que xa falamos algunha vez da froita deshidratada, non? Sí. Vale, pois é unha cousa que a min pareceme interesante. Non son a nivel enerxético, senón tamén para meter en calquera elaboración, xa sexa dentro dun rustrido ou dunha zaragallada ou o que sexa. Vale, eu vou facer aquí cachiños. Entonces, contame un pouco, a receta doxe, como a ves? Porque eu sempre teño agora esta historia de decir, bueno, como a verá? A ver, vexo ben que haxa froita nunha receita. Sí que é verdade que ainda que hai moito azúcar, todo dependerá da cantidade de chutney que lle botes, non? Porque Non, ao final... hai moito azúcar aí, pero non lle vou botar todo, xa verás como ainda tal. que lle botaras, quero dicir, vai a depender da cantidade de chutney proporción que leva a receita final. Totalmente, sí, non temo bastida aí. É como falábamos outro día, non sei de que outra salsa, non? Hai aderezos, non? Que ao mellor o valor enerxético, calórico ou nutricional non é o máis ideal, pero todo vai a depender da cantidade que lle botemos a receita, non? Moita xente me di, por exemplo, con outras salsas que, o que sei, típico, a ensaladilla. A ensaladilla leva mayonesa, claro, que a mayonesa tal... Digo, mira, primeiro, a mayonesa depende de como a fagas. Gústame, gracias. Depende da cantidade que lle botes. É dicir, se eu lle boto unha cullerada de mayonesa ao meu plato ou dúas, non estou botando máis de 2 culleradas de aceite. E aceite de oliva, ovo... Se fago con oliva e ovo... O sea, que tampouco é moita historia do mundo. Digo, que depende da cantidade final, ao final que leve... Hai aderezos que deixan moitísimo sabor con pouca cantidade. Certo. E se esses aderezos nos fan comer unha proporción mayoritaria de vexetais, por exemplo, pois non o vexo mal, non? Encántame como estás a dicir, porque entonces está xa dando a ver moitas cousas, e sobre todo, pensade, o chutney que vos dicía eu, na India é mitiquísimo tomalo cunha tostiña de pan, un cracker mítico, unha cousa así, vale? Por exemplo, a ver como che conto. Se ao final aquí almorzamos cousas peores, quero dicir, non... Exactamente, vale. Depende con que o compares. Exactamente. Mira, o que podes cortar a metade. Sí, vai ir todo para dentro. De feito, o que estamos a facer nós é simplemente facer como unha confitura que estamos falando antes, esa compotiña, para despois ter unha cullerada nesta receita final, é dicir, non vamos a tal. Por eso vos decía tamén que é importante que gardemos todas estas historias. E ti que me falabas un pouco deses almorzos que temos aquí nós, cas magdalenas e con esas historias, bastante peor que moitas veces, tal, a vez eu... E seguir as magdalenas, que dicir, xa as galletas teñen un valor nutricional moito menos interesante. Sí, cando falo de galletas o sea, tamén galletas, as galletas macho, moi ben para comer unha ou dúas, pero cuidadiño con elas. Non, quer dicir que é algo que está normalizado e moita xente non as pon ao nivel, a categoría nutricional que as magdalenas. Como que é mellor unha galleta, non? Sí, eu vexo que normalmente a xente ten unha percepción como que son moi diferentes as galletas que as magdalenas, a nivel nutricional son prácticamente igual. Con isto non quero dicir que este prohibido comer galletas, sino que teñamos a consciencia de que non estamos a comer algo moi diferente. Sí, aquí non prohibimos nada, E tampouco che digo que tens que facer o chutney sí ou sí, pero eu digo que o probes, porque cando lle metes unha colleradiña ben bonita, un cacho de picaño, calquera historia para flipar. E dicía tamén que os indios, que eu nunca acabo as frases, macho, dicía que os indios fixeron ela, pero agora é moi típico poñela cun pan que teñen aí que é medio crocante, e poñelo como de aperitivo, sabes? O pan nan, non? Sí, non é un nan, en realidad o que é o paparetum, que eu lle chamo algo así, pero é parecido ao nan, un pouco máis crocante. Neste caso, o que fan é coller como unha tostiña que poñamos poder nós e tal, un pouco de queixo, isto é como unha marmelada, que de feito ten toques ácidos e ten toques picantes, pero non deixa de ser unha mermelada, non unha confitura. Non é moi diferente do doce de marmelo. Exactamente, isto podría levar marmelo tamén. É a mesma base, non? Exactamente. Engadimos o picante, engadimos outros materiais. Vale, eu o que estou facendo é unha boa cantidad, como vos dixen, para despois tal, porque isto vai collendo moitísima gracia despois cando tal. Agora que sí, vou empezar a remexer un anaquiño de nada e temos xa esta guarnición que empeza. Temos que botarlle o allo, así que se me traes aquí 2 ou 3 allos, vale, vou nos machacar. Vou coller tamén a mazá xa para aquí, pero antes o allo. Déxame meterlle unha limpada a esta tábua. E bastí. A ver, entonces, a nivel nutricional, que me podes aquí salientar que a xente sempre agora está esperando os teus consellos, as túas cousas, desa froita que moitas veces se fala, de que a froita hai algunha xente que está a dicir que non se pode comer agora. Mira, hai unha de mitos que as froitas que digo, mira, se quedaran esa información con outros alimentos, poñemos o foco onde non o temos que poñer. Quero dicir, a froita é algo superinteresante incluir
todos os días, varias veces ao día, calquera froita de temporada mellor. Si aproveitamos a tona mellor, pero, quero dicir, vexo que hai moitos mitos. Esta froita sí, esta non, esta a partir desta hora do día sí, aquí mal, aquí ben. Vamos a meter aí. A laranxa, que hai un refraneiro que di por aí... Hai un refrán, a laranxa pola mañá ouro, pola mediodía prata e a noite mata. Mata, é iso que? Mira, eu non vin nunca preguntadelle a xente que traballa nas urxencias dos hospitais canta xente lle viu por comer laranxas de noite. Ninguén. A xente non vai ao médico por comer laranxas de noite, non vos preocupedes. Vanse meter contigo, porque xa outro día falaches de que o viño e o pulpo non se tiña que empregar e xa hai xente que saiu a defensa do viño, da molleda, da palleta, Pero sempre digo, mira, ti decide o que ti queras comer, eu non me toco que ti comas, ahora non me vendas historias que non son. Sí, home, sí. Pero ti come o que queiras. A realidade é tal, pero, bueno, isto é como todo. Entonces, a laranxa podese tomar sempre. Sabes que pasa? Eu creo que ese mito ven de que a laranxa como un alimento ácido, ¿no? Como ten ese ácido cítrico, moita xente pensa que lle vai a cortar a digestión. Pero ti sabes que para facer a digestión o noso estómago de forma natural segrega ácido clorhídrico. Vale, veña, vamos a... ácido. ¡Bum! Lidia Matamitos. Blum, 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 blum. Olvídate de todo. Si que as persoas que teñen refluxo ou certos problemas gástricos, non? Por exemplo, a hernia de hiato. Sí. Se nos deitamos sin facer a digestión, se nos poñemos en horizontal, o mellor non é dormir, non? Pero nos tiramos no sofá xusto despois de cear, non? Sí. Estamos en horizontal e temos ese problema da hernia de hiato que é moi habitual, pódenos subir, non, ese medio ácido do estómago, tal ese refluxo que nos impida o descanso. Como se soluciona iso? Non é cuestión de cear ou non cear laranxas, non, sino cenar máis cedo. Pero isto a mí interésame porque o refluxo a moita xente que o ten, igual non sabe por tal. A ver, cear máis cedo. Habría que investigar varias máis cousas, pero así a nivel consello xeral, cear máis cedo e non poñernos en horizontal, pois estar sentados, pois reclinar a cama, pode ser, pois dormir sentado, como unha momia. Non dormir, sino cear antes, e se estamos vendo a televisión, lendo un libro, eso antes de dormir, non en horizontal, non elevarnos un pouco. Pero, bueno, que non é cousa de que a laranxa ese ácido sente mal, nin que encorte o leite. Ti escoitaches algunha vez eso de que no almorzo non podes meter... Sí, pero eso sei por qué, porque ti lle botas tal e fai como calla, non? Ti tes leite, botas un churriño de tal e calla un pouco. E que pensas que pasa no estómago co ácido clorhídrico? Exactamente, igual, eso sei, no, pero a xente pode, ves, pero sí que pode ser que leva engano que digas, tío, ostras, mira, que como tal eso vai pasar no estómago pasa igual. É que pasa igual, exactamente. É que hai que descompoñer os alimentos para digerilos, que decir, algo que ten que pasar. É que licuá, bueno, o de Lidia é unha historia, porque ahora estamos todos, cada día vamos a aprender unha cousa nova, vamos dicir, pero eu era parván, porque eu pensaba que era así, era de outra maneira. Pois sí, hai moito mito. Come de laranxas cando queiras. Ahora xa voulle cambiar o nome, non é nutricionista, é a rompemitos. É a hater. A hater. Vale, unha cousa importante, preciso que me des ese par de tal, porque temos que bulir, porque estamos empezando a... Un par de cravos. Ah, vale. Ves, digo algo, antes dixeronme, dis moito tal, un par de tal. Home, claro, adiviña ainda non sei. Pásame que dasme un pouco de medo, tanto mito, creo que isto vai ir o tal, dasme un pouco de medo. Un par de cravos, pa dentro. Esta cebola, como fixen que amazá, en grosso, sen problema ningún, porque isto, final, que é importante que o saibamos, isto vaise a confeitar todo durante un bo anaco. Estamos falando de media horiña, 40 minutos, polo menos, para que isto empece a compotar. E se vades vendo agora, eso que vai tal, necesito tamén os chiles, vale? E un pouco de xenxibre. O xenxibre tes que pelar un pouco nel. Sí, tesme que pelar un pouco con el e vou facer tamén uns cachiños ben pequeniños. Se podría ser relar, pero vou non facer así. Veña, a cebola, choiva de cebola. Seguimos metendo historias para aquí para dentro e seguimos remexendo. Pensade que eu estou a facer hoxe unha receita que é así, non pasa nada, pero podría ser de outra maneira, vale? É dicir, que non lle queres botar cebola, non lle botes. Que en vez de, como vos dixen antes, empregamos outra froita. Igual exactamente, por exemplo, a mí encanta esa mestura de cebola con orellós. Vale, non, a mí tamén. Pero tal, que vounos a meter e vai darlle un puntiño importante. E agora que ti estás sempre, voucha devolver. Así. Voucha devolver. Estou preparada. Así, xa está. Non, porque ti sempre tes preguntas. Vouche dar 3 opcións. Por que crees que se chaman orellós? Porque ten forma de orella. Vale, un. De orella pequena, porque hai algunhas orellas... Ainda non che din as 3 opcións. Perdón. A ver, espabila. Tes toda a razón. Vale, un momento, mira. Opción 1. Chámanse orellós porque se parecen a unhas orellas que tiñan uns monos na selva tropical. Chámanse orellós porque é exactamente igual que uns abalorios que poñían os indios ou os incas nas orellas. Ou chámanse orellós porque
había xente que os asemellaba cando non estaban tan bonitos e tal, que parecían as orellas aquí como tal, como unhas olleiras de pena. Cal das tes? A, B ou C? Están moi elaboradas as tres. Están moi elaboradas as tres. Venga, viña, vamos, vamos. A ver... Na realidade, Sí? xa non lembro estas respostas, así que vou decir a primeira. A primeira, pois non! Gustamo de é porque eran os abalorios dos incas, que poñían como unhas cousas douradas xustamente nas orellas e realmente era iso. Mirade unha cousa importante. Agora ti, pásame tamén o vinagre, por favor, Lidia. Vale, acabamos esta elaboración directamente con esta historia. Estou cortando paseniño e pouquiño toda esta historia. Mirade, así. Vai pa dentro. Empeza a facer, se collen os meus compañeiros, a chisma desde arriba. Esa opción que temos para que podamos ver toda a tal. Mirade como empeza a facer isto xa a confitura. E como, sen aceite, sen absolutamente nada, isto empezou como medio a pochar, a caramelar, a facer destas cousas. Polo tanto, eu agora o que teño que facer, así que deixadme un pouco, se non vai a receita non sabemos como se fai a picaña, o que vou facer é meterlle estos chiles, meterlle tamén un pouco, unhas rebandas deste xenxibre, así finiñas que ainda vou cortar en anaquiños. E, por suposto, moi importante, meter esa ramiña por aquí e un pouquichiño de vinagre, pouquichiño 200, porque isto agora o que queremos é que empece a evaporar e a confeitar e a confeitar. Así que deixademe aquí un segundiño metendo uns anaquiños dese chile e dese xenxibre e nun chisquilichasqui con esta confitura xa metida. Seguimos ca picaña. Vamos! Ai, Dios mío, este chutney, Este chutney, ademais que o le calimenta, está xa nese puntiño no que vai a empezar a compotar de todo. E agora chega o truco, vale? Teño tamén hai unhas patacas, un chisco de sal e pásame o azúcar, vale? O azúcar esperamos, chisco, unha boa presiña. Normalmente é bastante froita. Hai que ter en conta que sempre intentamos meter ese toque salino para que tamén no padal teñamos un pouco de conciencia e que todo se redondee, que é moi típico agora en fin. Final, o sal é un potenciador do sabor. Exactamente, xusto. Mirade, normalmente a receita dos indios levaría todo este azúcar. Nós vamos a meterlle exactamente nin a metade. Esta historia para min é máis que suficiente. Por qué? Porque ten eses orellos, porque ten toda esa historia. E agora sí, casi nesa compota 15 minutiños máis, vale, 20, pouco tal, e vai empezar ese azúcar a traballar e dar todo ese toque como de espello, de brillo, que tanto nos gusta. Mirade como xa cambia nun segundiño. Así que, nos agora, vale, lume, pequeno, vale, aí... E facemos o seguinte, tapar un pouquichiño para despois volver a darlle a súa historia. Eso por aí. Aquí empezamos a quecer un pouco esta tixola. Medio baixo para arriba. Hai que mirar un pouco, xa veredes por qué. Vale, aí vai facerse a picaña. Por certo, guardei isto porque todo o chile, máis o xenxibre que lle botei, as sementes, a capsaicina esta tola que mete medo, está aquí posta, vale? Así que 4 non é tanto. Quitamos isto por aquí e o que vou facer eu agora é o seguinte. Dixemos que vou facer unha cousa moi tola cas patacas. Pois mira que historia que creo que xa fixemos algunha vez, que é tan sinxelo como darlle unha batida de 2 minutos e medio, porque é pequeniña, 3 depende do microondas, vale? No microondas, para despois acabar dándolle unha rustrida nun wok ou na propia tixola ca graxa que nos vai deixar a picaña. Que moita xente non utiliza microondas para cociñar, é unha forma rápida. Pero que, como rápida? Rápida e maravillosa. Mirade, cadradiños pequenos, facemos unha cousa tal que así, collo, isto sí que é importante, que faga como un pouco de vapor, facemos isto así, e cerramos desta maneira. Mirade, importante cerrar ben, aquí e aquí, como unha volta e media. Unha vez posto isto así, nin sal, nin historias. 2 minutos e medio. Veña, micro. E nós facemos unha historia ben bonita. Que isto? Coller esta maravilla da vida que é a picaña e pensade unha cousa. Picaña non é outra cousa que esa contra, dixemos, non? Que esa tapiña, que ese músculo alongado que temos na perna traseira ás vacas. Eu non. Vale? Pero aquí o que facemos, como sempre, isto, nas churrasquerías, nas nosas historias, poderías metelo perfectamente ao forno ou no churrasco toda xunta. Como estamos na casa,
e collín esta tixola que xa estou a aquecer, vou pillar como se fora un entrecosto, vale? Ben gordiño. Eu normalmente 3 dedos. Vou facer así. Creo que vexades que na casa podese facer perfectamente. Mirade que carne, por certo, vale? Isto é moi importante e gústame ensinalo, porque esa capa de graxa é importante para que se vaya facendo. Non le vai levar aceite, non leva sal, mas que agora xusto cando lle vamos a meter, vale? Que antes, despois, deshidrata. Pero como é unha peza gorda e quero que vayan facendo unhas cousas, o que fago é coller esa saliña agora e botarlle un pouquiño por todas partes, porque isto tamén fai que quede como máis crocante. Pero o máis importante é que este a graxa, primeiro dando toda esa lustrosidade a eso. Así que nós facemos un pequeno corte aquí ata unha membrana que ten aí embaixo para que non se nos encoire e facemos o seguinte. Importantísimo o tema da carne e todo o que vou a contarvos agora, que é darlle tempo tranquilo, ese lume que nos deixa traballar con ela pouco a pouco, pensar que esa graxa vai dar todo o sabor, non sabedes como empeza a chirar aquí, isto que estamos a facer, e agora, graxa que pouco a pouco vai empezar a cociñarse, vai nos dar esa camiña para poder cociñar e vamos a empezar a envolver, a envolver, a envolver. Así que, agora, un minutiño de nada para que aquelo saia daqui e que isto empece a facer das cousas que quero darvos un truco final. Chisquilichasqui, estamos aquí. Veña, acabamos receita, acabamos todo. Ven comigo, David, vamos. Xentiña da casa, todo o mundo, veña. Aquí, limpamos un chisco. Isto e acabamos o que vos dixen. Ese truco definitivo para unha carne que vai quedar como un restaurante, como unha historia. Isto xa podemos apagar con el, xa veredes como despois confita. Vale? Aquí, a propia graxa, metémoslle esta historia, por certo. Cuidado, porque despois ten ese pouca auga e empeza a saltar. Collemos os allos, un par deles. Mirade, collo a manteiga tamén, que isto quero que o vexan rápido. A manteiga. Ah, perdón. Vamos, non pasa nada. Collemos eso e a manteiga, quitamos un pouco de graxa que tiña e metémola aquí, dun lado, vale? Moitas veces mirades isto en calquer historia, na tele ou tal, ou nas redes sociais. Pero por qué? Porque esta manteiga agora, mirade que puntiño, é coa que imos regar perfectamente o noso picañeiro, a nosa picaña, o noso trozo. E que ten? Nada máis que ese aroma perfecto de manteiga, de romeu, dese allo que vai acabar de facer esta historia, porque ao final é como 2 minutos por cada lado nesta peza así gordiña, vale? E pouco máis. Por que vamos de pouco máis? Isto precisa un repouso. Normalmente na casa non temos termómetros, por exemplo. Realmente hai xente que lle gusta a carne, gusta medio crúa. Deben ser os 47 grados, 50 no interior. Eu como fago? Mira, collo o dedo, fago así, e cando vexo, mirade compañeiros, por favor, que eso vai para arriba desa maneira que parece unha almohada, macho. Sí, unha almofada, mira. Quero comer. E aí tiramos. Así que nós xa apago o lume, sigo con esa grasiña final, esa tal, deixamos un pouco de repouso, apagamos e o máis importante, a pataca, mirade, 2 minutos e medio no micro e temos unha pataca cocida, vale? Cocida perfectamente. O único que facemos nos agora é coller un wok, meterlle lume a cachón, vale? Tan fácil como eso, un chisco de aceite á propia pataca, mirade así, e un pouco de sal, porque non tiña nada, acordádevos? Tío que e teño unha gornición en 2 minutos e medio, máis o que me preste ese salteado que vou facer agora no wok. Esa carne apagadiña que quitamos agora para repousar, vale, a veces tapada con un pouco de papel de aluminio ou non, cortámola, chutney, pataca, e estamos listos. Nun chisquilichasqui, saltexo esto, e a vivir! Hoxe cociñamos picaña con chutney de papaya picante. Comezamos pelando e picando en dadiños pequenos a papaya para engadir a unha tarteira xunto con 3 dentes de allo, a canela en rama, os cravos, as mazás, a cebola, os orellóns, o xenxibre, os chiles e un pouco de vinagre, deixando cociñar uns 20 minutos. Tras ese tempo, engadimos o azucre e un chisco de sal para tapar e deixar 30 minutos máis ata conseguir a mestura perfecta.
Por outra banda, pelamos e picamos unhas patacas en cadrados para tapar cun filme e cociñar no microondas uns 3 minutos, para logo saltear nun wok ao mesmo tempo que cortamos a picaña, selando todos os seus lados nunha tixola a lume medio alto xunto cun chisco de sal. E nos últimos minutos, engadir manteiga, uns dentes de allo e unhas ramiñas de romeu cos que regaremos a nosa carne. Así que só queda empratar o conxunto e a papar! Ai, Dios mío, esa picaña! O xinxelo que é facer unha carne na casa cando tes as cousas no miolo, ben de temperatura, tal. E despois, esa manteiga, ese allo, ese romeu final que lle deu un punch que non sabedes como. Se eso demais, acompáñalo cun chune e unhas patacas feitas no microondas, tes un platazo típico do Estache Bo. Picaña e aburiño!